Moi boas, María, tes entre Ola, as mans Marina. un libriño, pero non por ser libriño deixa de ser interesante, non? Non, e ademais neste caso é un libriño que fala de libros. É un relato. Titúlase O home que mercou un libro e é de Paco Martín. Bueno, Paco Martín, mestre, escritor, escribiu un pouco de todo, pero ten publicacións en xornais, ten escrito libros de texto, pero diría que case polo que máis é coñecido é por publicacións infantís e xuvenís, non? Que neste E caso podemos neste decir caso é que xuvenil, está é xuvenil. publicado así por Galaxia na súa colección Costa Oeste, que vai dirixido a ese público así Os mozos, adolescente. adolescentes, si esa etapa tan especial, Eso. digamos. Pois Deixémolo este libro pois fala deso, de libros, O home que mercou un libro. O protagonista é fillo dunha familia ben. Comezou unha carreira, pero dixo pa qué? Pa qué? Non É lle vexo dicir, o a súa futuro. propia familia di, bueno, te la vida solucionada, tío, que tes que encargarte dos negocios, así que tampouco é que necesites. Necesites unha E un carreira día, nin un de oficio. casualidade, entra nunha librería e ali, así por unha inspiración, merca un libro de poesía. O libro transcorre únicamente, este libro transcorre únicamente pues desde as 9 da mañán ata as 9 da noite do mesmo día, son 12 horas. Un Ulises en pequeniño. Sí, moi pequeniño, comparado co Ulises, moi pequeniño. Pero bueno, son todas as voltas que hai alrededor dese libro. Eu creo que, mira, marquei aquí, O porque redor hai do unha libro que frase, mercan. claro, hai unha frase que me gusta moito que di: "Merquei no esta mañá e dende aquela teño a sensación de que todo canto está a suceder para que hoxe sexa un día diferente, un día mellor, ten moito que ver con el." Con ese libro. Así É que é que verdade, a veces os libros fan que o día sexa diferente, distinto, máis divertido, interesante, aquí é interesante e de interesante, todo. Sí, dálle unha pois volta a moita non xente. vamos a contar nada máis para que merquen este pequeno relato de o home que mercou un libro. Pois xa saben, merquen este porque hai sorpresa. Sorpresa e ademais lese moi rapidiño, ¿verdad? Sí, é E para todas as idades, non só para os mozos.